Ola xente, que tal, como estamos? Benvidos unha vez máis aquí a Rincón de Daniel, aquí ao Radar. Conversa número indeterminada, xa sabes como vai isto, que pode ser, creo que vai a ser a conversa número 12 máis 1 ou 13. Non sei se o noso convidado é supersticioso, pero 12 máis 1 ou 13 ou 14, non sei, bueno, xa se verá. A cuestión que hoxe xente temos a un convidado que repite na canle, un convidado que xa estivo por aquí, un convidado que de feito foi, bueno, é colaborador, porque ainda que non estemos agora facendo cousas sobre Eurovisión, pois eu creo que o próximo ano volveremos a facer cousiñas que me apetece, teño aí ideas en mente de cousas que quero facer. É unha persona a que eu considero amigo, un tío moi talentoso, un produtor da hostia, que hoxe venos a falar do seu novo proxecto, do seu proxecto en solitario, que se presentou fai escasas semanas. Falo, como non, de Héctor, máis coñecido hoxe, agora mesmo aquí, como Monte da Pena. Que tal, tío, como estamos? Hola, moi ben, eu super ben. Non dixen mentiras, o sea, todo o que dixen é certo. El produtor, tes a tua participación tamén con Lontreira, que como seguramente moita xente máis te poida coñecer agora mismo, colaboraches aquí en Eurovisión e agora estás presentando o teu proxecto en solitario. Sí, exacto. Que se sinte? Que se sinte? Que estás sentindo agora mismo con este lanzamento dese primeiro sinxelo, do que vai a vir agora en próximas semanas, en próximos meses? Como estás? Pois moita ilusión, moi ilusionado por ver que se ven agora, bueno, xa sei o que se ven, pero como tamén un pouco de nervios, son moitas cousas, moitísimo traballo, como que queres que todo saia o mellor posible e, bueno, está salindo moi ben, a verdad, pero eso, con moita ilusión, a vez moitos nervios, eso. Claro, porque ademais compaginando, ahora falaremos ben do comezo, de como están sendo esta semana, non? Pero aparte, estás compaginando o lanzamento deste traballo con outras cousiñas que estás a facer con outra xente, cos concertos todos que fuches facendo estos meses con Lontreira, que a túa vida personal, que as túas cousas, e supoño que tamén ten que ser un pouco complicado, non? Adaptarse a todo, cuadrar todos os horarios, ou como vas facendo ese encaixe? A ver, eu guai porque agora teño a sorte de poder vivir disto, vivir entre comillas, porque vivo na casa dos meus pais, entón, por ahora teño ese hack de que non pago alquiler. Entonces, gracias aos meus pais, pues, claro, eso en un nada cambiará, pero acabo de ver un gato, nunca vi un gato por aí. Bueno, o sea, me estou distraendo. Em ¿Qué estoy diciendo? Eso, Do que alquiler, teño sí. esa sorte de poder estarlle dedicando tempo e cartos, invertir e tal no que me gusta, grazas a que teño aí o apoio dos meus pais, que non, sabes, non teño que estar dando a mitad do que estou ganando para un alquiler, sabes? Que non está nada mal, non? Porque ao final aquí sempre falamos do complicado que é vivir ou malvivir da música, non? Máis veces é malvivir que vivir, porque ao final, claro, todo o que ti estás a facer, aínda que ti gran parte do traballo é cousa túa, que xa te encargas tú de moitas cousas, xa falaremos tamén deso, ao final son cartos, ao final lanzar cousas e cartos, preparar a roupa dos concertos, ou o que levar, ou todo é cartos, e todo axuda ao final, pois, oye, xa que podes, non, xa que eres afortunado e tes esa posibilidade de non pagar o aluguer, polo menos agora os comezos, pois nin tan mal. É, un, é, un, Claro. é unha cousa maravillosa. Pero mira, claro, hai moita xente que igual se pode preguntar, non? O, que che levou a decir quero lanzar o meu proxecto en solitario? Que foi o que che fixo? Porque ao final eh, ti estás ahora mesmo con a xente de Ernie Records, que tamén falaremos un pouco dese fichaje, de un pouco de estar lanzando este proxecto con eles, non? E supoño que eso tamén axude en algunhas cousas a poder leválo mellor.
pero ao final non deixa de ser que ti te lanzas ti solo á piscina despois de estar, ou de seguir estando, mellor dito, non? Nun proxecto como Lontreira. Que é o que che levou a dicir, venga, me lío la manta a la cabeza e lanzo o Monte da Pena? Pois unha das cousas foi descubrir a miña voz. Desto como a principios de ano e tal, bueno, o sea, con Lontreira facía coros e tal, pero non me atrevera como a cantar solo como tal. Bueno, sí que tiña feito 1000 probas gravándome a min mesmo, pero non salía ben. E como que ao final comecei a descubrir a miña voz tamén co meu estilo e todo isto. E eso pois foi o que máis me animou. Hai que arriscarse tamén a veces, non? Ou probar, Sí. porque ao final tampouco, home, perdes os posibles cartos do gasto, pero non pasa nada, A non? ver, Por pero é un lanzarse. pouco que estaba antes. Creo que estou no momento, rollo, agora sou un joven, digamos. A ver, tampouco digo que non se poda facer sendo maior, pero que Si, teño tes ese máis tempo. apoio teño ese apoio tamén dos meus pais que me permite, pois, poder facer isto sen que sexa tanto risco. Dende este ano son autónomo e digo, é o momento, sabes? Xa terei tempo para, se isto non sale ben, pois voltar a traballar no mundo da orquesta ou de técnico ou do que sea, ou lanzarme á hostelería ou lo que sea, sabes? Pero como que era o momento de intentalo con isto, a ver que tal de autónomo tamén como produtor, non solo dando concertos. Eso, E, teño esa marxen de non teño que pagar un alquiler, sabes? e como foi ti descubres a túa voz, bueno, ti a mí xa me fuches pasando algunhas cousiñas que ibas grabando, algunha cousa que ibas así probando, xa foi un pouco catando algunha cousa, pero como é o proceso? Porque claro, ti descubres a túa voz, ti descubres que igual podes ter ese proxecto en solitario ou cantar ti ou facer as túas propias cancións, pero claro, como é o momento no que pasas eso, descubrir, como digo, a túa voz, a ir dándolle forma a Monte da Pena? Como foron estes meses? Pois eu, a ver, descubro a miña voz de repente, así. No, a ver, Que, foi oye, como o descubro a miña voz é como que parece que ti eras mudo e de repente dis, hostia, así sí, fala. de repente. No, a ver, foi como moita proba, moito, sabes? Pero sí que igual houbo un día en concreto de decir, buah, realmente isto mola ou pode molar. E comezar a facer temas como máis para a miña voz, tamén buscar un pouco outros temas que teña feitos, porque, bueno, teño feitos como moitísimos temas que non saquei nunca, porque igual non, sabes, non lle encontrei voz, por así dicilo, non encajaban nin en Lontreira, nin con ningún outro artista, eh, tampouco saquei como Roce, realmente de todo iso só rescatei como algunha idea, en concreto un tema, que está no disco. Em, Xa non sei o que estaba dicindo, pero bueno, todo ben. Do proceso de ir Da dándolle mesma. forma. Claro, probar, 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 ao final ver tamén que sonaba mellor a miña voz con temas novos que estaba facendo que intentando poñerlle a outros que estaban, ou moito karaoke tamén, pero tampouco, sabes, ao final son temas que están bastante feitos para min. Porque nos ahora xa podemos escoitar, xa o público xa puido coñecerte un pouco, non? Estas primeiras pedriñas ou este primeiro primeira columna do proxecto que voltei caer na merda. Que é unha canción que teño que dicir que a mí me flipa o sentido de a letra é unha puta mierda, o sea, non unha puta mierda de letra. O sea, que sonou fatalísimo que acabo de dicir. A letra é de mierda, ¿no? De voltei caer na merda, de todo unha desgracia, de todo fatal,
pero lo enmascaras con eses ritmos bailables, con un buen rollito musical, que a mí me lembra a canción al mítico meme de la niña que sonríe mientras se quema su casa. Non sei se te das cuenta que a lei como, oye, todo é unha desgracia, pero vamos a bailar. Pero, Sí. co- Teño, teño unha camiseta tamén que fixo unha amiga, Elena, que pone "estoy bien", e es como la cosa esa. Creo que a teño por aí, bueno, despois e tal vou por ela. que é o que máis vamos a encontrar? Porque aquí temos eso, esa primeira columna, pero que outras cancións, ou que estilo vamos a encontrar no disco? Como definirías o proxecto? A ver, eu resumiría como pop. Eh, Esa está. Creo que é máis fácil. A ver, sí que podes encontrar como cosas de moitos estilos, pero ao final é como podes encontrar pop un pouco das últimas décadas. Igual, pois, Volte caer na merda, recorda máis o synth pop dos 80, 90. Por exemplo, o segundo tema, que non sei, era ata que saia o disco, pero bueno, é como máis ese rollo eh, canción veraniega 2010. Eh, Hai incluso un pouco de reggaetón, que xa veredes agora co seguinte single. Que máis? Despois tamén ese rollo dance tanto noventero como 2000ero, máis rollo cascada, ou incluso que se pode extrapolar un pouco ao hiperpop, sin ser hiperpop, eu tampouco escoito hiperpop, pero bueno, hai xente que mo catalogou como iso, entón digo, pois pa'lante. Hai tamén un reggaetón rápido rollo, estou como destripando aquí, un pouco estilo, un pouco de todo o disco. Em, Reggaetón rumbero bachatero, pero bueno, De- despois hai un par de baladas, balada máis tipo, hostia, isto, vale, non sei se só estou vendo que se mueve a cámara. Sí, se te mueve a ti porque como ti tes a Vale, pantalla vale, pequena, vale. te sigue, Jolín, pero en grande non hai problema. vale, vale. Está todo ben, sí, sí. Eso, hai un par de baladas, hai un tema máis rockerillo, con ese rollo synth pop, pero con guitarras, un solo de guitarra, non sei que. Despois tamén hai un rollo drum and bass, breakbeat, O sea, e xa está, en plan. un pouco facer tamén o que queres, non? No sentido de te apeteceron facer estas cancións, te apeteceu tocar un pouco distintos paus, aunque todo englobado, non? Como decías, en pop, porque de feito eu preguntaba un pouco o que íbamos a encontrar, o que podemos encontrar nas próximas cancións, que estuvo un pouco tamén en contra agora mesmo das etiquetas, porque a ver, de ter que calificar unha canción dun estilo, porque de feito creo que cada vez é máis difícil catalogar as cancións exactamente dun estilo, porque cada vez tedes máis influencias, cada vez todos hai máis batiburrillo tamén do que un escoite, entón as cancións moitas veces se notan distintos estilos, pero un pouco tamén facer un disco como estás facendo, de che apetece coller diferentes cousas e metelas, estar cómodo ti con eso, e A xa está, ver, porque eu me claro, meto tamén. o das etiquetas, quero dicir, ou influencias que teño de todos os paus, incluso do metal, que eu escoito moitísimo metal, pero claro, non vou etiquetar isto en metal porque suena pop. Entón, como que cas etiquetas, como que eu intento pensar que algo, pois para que calquera que non escoite isto e tal, pois que se poda facer unha idea máis aproximada ou que englobe o máximo posible. Tampouco me vou poñer aí super etiquetando aí tal, digo, bueno, pop, xa está, se Sí, entiende, ¿no? cancións para bailar e disfrutar. Sí, Mira, estamos grabando... Sí, bailar e disfrutar e algunhas, co que dicías antes de Volticar na merda, esa letra de merda e tal, moita xente tamén catalogou o rollo como para bailar chorando. sí, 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 ao final, oye, un pouco tamén así, ¿no? O Porque, seguinte tema que un reggaetón e tal, ese sí que para bailar chorando, perrear chorando, o tal sea, cual. vamos a encontrarnos cunha letra tamén que así de que un sinta as súas propias mierdas, o sea, sinta a túa letra como, joder, pues tamén son eu, me sinto identificado.
Eu creo que sí. Joder, me mola porque, o sea, me mola porque ao final parece que son as letras de penas ou as letras de desgracias ou as letras de pasalo mal. Ten que ser cancións de por sí tristes, de que xa a música te acompañe para chorar, que parece que para estar triste hai que estar chorando simplemente acurrucado nunha esquina e sen facer nada máis. E, joder, se pode chorar querendo ser bailar porque ao final tamén, non, cando un o pasa mal ou ten cosas que ten momentos jodidos, pois tamén lle fai falta chorar, pero ao mesmo tempo xa bailar para dicir, vale, pois estou jodido, pero podo salir ou podo ver o hasta lóxicamente que non se me enfade ningún psicólogo ni nada porque estou en moitos matices lóxicamente, non, pero que podes chorar e ao mesmo tempo estar bailando vendo que se pode salir dese pozo. Claro, a ver, sí que todas as letras, o bueno, o do disco en xeral, pode ter como un rollo que dices tú, joder, este chico, que negativo, ¿no? Pero realmente eu creo que ten un punto de esperanza e de, bueno, hai que tirar para diante e ese rollo de, se escoitas sobre todo o disco, estou xa falando de disco, estou non sei se teremos outra conversa xa falar máis a fondo do disco e tal, pero bueno, que é como eh, eso, que ten ese punto esperanzador e que tampouco. Sí, porque a veces tamén é como que fai falta soltar as cousas, non? Que un ten dentro e decir, joder, pois, oye, pois, pasei no mal ou paso mal ou te inspiras, non sei neste caso, pero te vou inspirar tamén en casos de xente que coñeces e é como, joder, a min eu falaba con Luis Fercán, co cantautor para unha conversa non aquí na Canle, pero sí que a publiquei en Mondo Sonoro. E falamos un pouco das súas letras, non? Que son letras de desamor, son letras melancólicas, e el me dicía que non sempre, cando se escribe de desamor, é de que triste estou, que desgracia todo, senón tamén un pouco de, vale, hai unha situación de desamor, facer autocrítica e ao mesmo tempo, pois dicir, pois, joder, isto pasou, pero non o canto para que a seguinte vez que me enamore, pois sexa mellor. E neste caso tamén un pouco así, non? Dicir, oye, pois, isto é unha letra de pena, pero, joder, mira que podemos bailar, que podemos pasalo ben e estar contentos, que non é pouca cousa. Mm. O que dicías de outra conversa, eu xa che digo que vamos a ter outra conversa, o sea, se ti queres vai a ser así, pero co disco publicado, xa fago un spoiler para a xente que podamos analizar un pouco as letras e meternos en profundidade nese tema, non? Como sempre digo, o Altozano e Rosalía cando desgranaron o disco de Motomami, pois pouco dese estilo, eu son menos inteligente que o tipo ese, pero bueno, se pode facer. E eu tamén, que é Rosalía. Pero bueno, Oye, se hace lo que se puede. igual facemos esa conversa, se foi tan famosa como a de Rosalía, e de aquí tiras para arriba joder. Mira, estamos tamén grabando esta conversa cando ti ibas dentro de uns días ti ibas a actuar o teu debut como Monte da Pena, acompañado ou facéndolle de telonero para min un dos mellores músicos, cantantes, compositores, produtores que hai agora mismo, non a nivel Galicia, sino a nivel España, que o señor Carlos Ares, o cal eu sigo soñando, cada vez que o nombro, sigo soñando con poder traerlo algún día aquí a Canle, o sea, sería para min un auténtico placer. Vai ser imposible, pero bueno, por soñar non está de máis. Claro, non podemos falar, isto se vai publicar cando xa pasou o concerto, non podemos falar de como foi, que seguro que vai a ser un bolazo, pero como estás ante o feito de subirte ao escenario, porque claro, con Lontreira é distinto, non? Porque estás acompañado, está desos tres, xa está montado dunha forma que ti baixas, estás arriba co piano, te baixas a facer os pogos, bueno, bastante protagonismo, pero volo ide repartindo un pouco entre os tres, non? Tes a cousa, pero como te ves ti agora mismo para subirte ao escenario ti solo ou desta maneira? Como tes plantexado o directo?
A ver, teño moitas ganas, moitísimas. Sí que parte acojona un pouco o rollo de, buah, claro, son eu cantando e hai 3 cuartos de hora, en este caso. A ver, pero, a ver, por outra parte, está moi ensaiado, tamén estiven indo a clases de canto para o tema de poder aguantar guai todo o concerto sin, sabes, chegando ao final ben e tal. Eh, eu creo que vai estar guai, malo será. Despois polo tema de me vai acompañar Mai, a guitarra, neste caso. Cousa de última hora que, bueno, onte estaba como super nervioso porque en principio, bueno, xa fixemos como un montón de ensaios con Jairo, que foi o que gravou a maioría das guitarras do disco. Em, E iba vir el, pero por incompatibilidade co seu traballo, que é profe na Xunta e tal, bueno, un pouco liada, ao final non pode vir, tivemos que buscar aí solución por última hora e como Mai viña a colaborar cantando, que bueno, aquí xa estará publicado, publicamos un cover de Carlos Ares que fixemos Mai e eu. Em, Vai vir a cantar iso co outro cover que tiñamos publicado. Pois E xa lle dixen, aproveitar. claro, lle dixen onte é o luns da semana do concerto. Oye, Mai, te dá pa esto? E vamos ter que preparar sobre todo o día antes, estar aí dándolle caña. Entón estou un pouco nervioso por eso, pero bueno, sei que vamos Bueno, pero a salir guai. Mai unha crack, unha profesional, aparte unha tía super curranta, sei que vai ser perfecto, é vamos. que che iba a dicir eso, que te acompañes, bueno, aparte que lóxicamente ti xa coñeces, xa estiveches grabando cousas, facendo cousas vos, compartindo moitos momentos, non? Non chego a descubrir eu nada, e máis por se a xente non se dá conta quen é polo nome, Sí, membro Valeria. de Leria, que son maravillosas, e vou aproveitar tamén agora, se non che importa, por facerles un pouco de promo, porque o 13 de decembro van estar na Sala Mardi Gras acompañadas de Capital Boscov e con Noel Turbulencias despois pinchando uns temiñas aí nunha sesión Galicia Musicalidade, que espero que sone Monte da Pena, se diría Noel que ten que sonar, e que poden comprar as entradas. Entón, ti vas a estar acompañado de Mai, que ao final, joder, é unha muller que xa non é solo como canta, senón como toca, que realmente fai no guai, e home, ten que ser jodido preparar un concerto con tan pouco tempo, pero bueno, Sí. ao final ela sabe, o sea, eu a vexo en micros abertos aquí, a vexo improvisar moitas veces e non é unha persona que non teña nin idea. Sabe, e aparte é iso, como unha tía super curranta. Traballou de técnica, de son, vamos, está acostumada a calquer cousa. Vamos, cando aí atrás, cando gravamos o cover este, que veu aquí a Mentuña, a casa do meu abuelo, ahora estou en casa do meu abuelo, onde teño estudo. Que tamén outra que falaba isto do apoio e tal dos meus pais, pois tamén do meu abuelo, poder ter o estudo na súa casa, pois, sabes, ou un alquiler que teria que estar pagando para poder outro máis, sabes, Sí. de repente. É que é unha locura. Entón, bueno, xa me estou indo polas ramas. O de Mai, que susto cando viu, chegaba o método como o equipo para o tema directo, a mesa que vamos levar propia, tal, estivemos como aí facendo probas todo o día e tal, e como que ves que eso, que unha tía como que controla, é super curranta e eso siempre, joder, se nota a hora de traballar, preparar sobre todo cousas así en pouco tempo e tal, vamos, seguro que vai salir todo perfecto. Mira, ti este proxecto que estás lanzando como Monte da Pena, o estás facendo acompañado da xente de Erni Records,
lóxicamente non nos vamos a meter en temas contractuales ni nada, porque eso non é algo que hai que falar, non. Pero imagino que para ti o feito de ti ora, porque claro, todo o mundo te coñecemos de Lontreira, todo o mundo te coñecemos de producir ou estar xa con algunha persona, te podemos coñecer dos teus outros proxectos, non? Do que levas facendo, pero claro, isto non deixa de ser algo completamente novo, distinto ao que tiñamos coñecido de ti. Como é o feito de que ti ora te lances a un proxecto novo, unha xente dun sello que leva moito tempo pois no mercado musical decida apostar por ti ou decida acompañarte ou ser parte deste proceso? Eu flipo bastante, porque joder, eu sei que a Ernie lle chegan propostas casi todos os días, ao final, ou todos os días. Entón, de repente, que as han como confiado en min, apostado por min, estén traballando, sabes, para que todo isto salga pois como está saindo ou como ten que saír, é a hostia. Eu síntome super afortunado. É iso. Mola porque ao final ti sabes que con Lontreira pois tiveches agora un ano da hostia, verdad que con moitos concertos moi presentes en sitios como por exemplo hai ese Migrason que tes a camisetiña Sí. dese magnífico festival que creo que este ano xa non te van a poder levar porque creo que xa teñen pechado o cartel me parece, pero dentro de 2 anos pois que monte da pena este no Migrason pois Estaría guai. home, Ojalá. tendo en conta que de Rapan repetiron, fíjate que Sandra repiten agora. Mira, esto non sería repetir. Claro, pero bueno, pero serías alguén que xa coñece aquelo, pois entón poderían levarte, o sea, Caran e demais xente Pero Migrason. tamén está guai que vaya xente que non foi, porque a verdade é que é unha experiencia da É, hostia, en é, plan, é que é flipante aquelo. Eu estive na primeira edición e a túa este ano na que estiveches con Lontreira foi moito máis grande, foi xa dar un salto maior. sí, esta vai para arriba a seguir. E esta terceira vai a ser unha cousa totalmente increíble, pero hostia, ir a tocar a miles de kilómetros de aquí, a unha distancia da hostia, e encontrarte co ambiente que hai ali, joder, eso marca, verdad? Sí, sí, porque non esperas, en plan, bueno, igual a xente que vai agora sí que espera, pero que non sabía nin o que me iba a encontrar. E para min foi o bolo no que máis euforia tiven e máis como sorpresa me din e como rollo de hostia, tío, que la peña está cantando las canciones. Foi o máis chocante nese sentido. Non foi tampouco o mellor bolo de Lontreira para nada. Si técnicamente, a verdad, foi bastante nefasto. Pero, En plan, pero para min foi igual o mellor nese sentido de locura e de home, tal. eu podo che dicir, a primeira edición do Emigrasón, que non sei se vos contaron algo, pero fora un pouco desastre co tema sonido tamén, porque o técnico que había da sala onde se fixo a primeira, pois aquel tipo era un desastre da hostia, a sala tampouco era a mellor. Eu creo que ningún dos grupos da primeira edición sonaron non vou dicir que sonaran mal nin horrendos porque non foi tampouco o caso, pero tamén non foi nin Fillas, nin Rapas, nin Familia Camaño, nin Filloas, nadie sonou como poderían sonar en outras circunstancias, pero, Claro, a ver, pero a xente daballe igual, porque ao final eu creo que incluso sales a a ver, desafinar. creo que sonamos guai, levábamos a Arturo, o noso técnico, que é super guai. Pero sí que, por exemplo, íbamos sin iniar, as mezclas dos monitores, como que recordo que un pouco Cristo, non sei se foi nese bolo que como que creo que escoitaba máis a voz de Iván Camiña e non o solucionamos ao final. Bueno, nese sentido foi un pouco caos, pero se tirou pa diante. Claro, eu tamén o teclado que estaba tocando non era o meu, era un que había ali na sala polo rollo de non mover o meu, porque ao final, sobre todo con Lontreira toco pianos,
É máis complicado todo. Entón, digo, pois, con que haxa un teclado aí que teña o sonido de piano, pois me vale. E, claro, como que foron como moitas cousas as que fixeron pois que non sea técnicamente o mellor, pero que vamos, que eso que me doy cuenta yo e ya está. A En ver, plan, eu digo unha cousa, e realmente noutro sentido creo que foi probablemente o mellor polo de Lontreira. é que eu como público xa son unha persona que ahora cada vez me fijo máis nesas cousas, teño que recoñecer que me fijo máis nos posibles fallos técnicos que poda haber ou cousiñas si que me comezo a fijar máis e me jode porque non quero fijarme, pero como público, sobre todo como público que está emigrado ou xente que non só de Bruxelas, senón de outros países que foron para ali, ao final a min me ides vos, me van os Rapans, me van Fillas, me van quen sexa que actúe e de repente te encontras con que están na túa cidade ou os podes ver sen ter que pegarte unha viaxe da hostia a Galicia, da igual, o sea, vou a ter tanta euforia que Que se pega a viaxe ali. sí, é que iso cuidado, O sea, é tremendo. Mira, vamos a volver a falar de Monte da Pena. Vamos a falar outra vez de ti porque temos esa canción, no, que xa comentamos un pouco, se voltei caer na merda, que a xente pode ir a YouTube tamén a ver o videoclip. Ti agora vas a sacar nova canción, ese segundo adianto que xa comentaches un pouquiño, tamén acompañado dun videoclip. Espero que todo saia ben hoxe, martes 12. Vou gravar a primeira toma que vamos gravar do videoclip, así que vamos así un pouco apurados. Pero creo que vai salir todo ben. Quedei agora á tarde coa cámara e coa, coa chica da cámara, non coa cámara. Bueno, que gilipollas, No, no, a ver, oye, eu que sei, a ver, tendo en conta que eu dixen que que a letra da túa canción era unha merda, cando eu quería dicir que falaba de merda, non te preocupes por dicir eso que xa está este é o noso nivel. A xente que nos viu facer os programas de Eurovisión xa sabe Sí, perfectamente como somos, o sea que sí, non hai tal cual. non hai problema. O sea, para ti agora mismo neste proxecto a parte visual ten moita importancia. O feito de acompañar os lanzamentos con ese videoclips, de que a imaxe tamén vaya tamén acorde, é algo o cal llevas a dar moito peso. Sí, a ver, sempre ten peso. Tampouco, é dicir, podería ter máis peso realmente, pero sí, creo que sí que lle estou dando a importancia que creo que ten que ter. E máis aí despois estou agora como facendo outro videoclip que non vai ser ningún dos sinxelos, simplemente un tema do disco que supoño que o videoclip será despois ou, bueno, non sei, aínda non está planeado. Pero é un videoclip no que sí que estou como dedicándolle moito máis tempo, con un guión máis elaborado e, por exemplo, aí sí que lle estou creo que dando moita importancia. Porque, lóxicamente, non vamos a falar de plazos, porque ti me dicías antes no te sei o calendario con un pouco a planificación destas semanas, pero isto é como todo, non? Porque a veces poden pasar cousas e non se lanza un día, se lanza outro ou o que sexa, pero eh, que a idea un pouco que tes agora mesmo que ir presentando algunhas das cancións disco xa no 25, non? Xa no próximo ano. Sí, sí, diso no próximo ano, sí. E como te ves? Como ves este futuro? Porque o cal é o teu soño con respecto a este próximo lanzamento da canción, o lanzamento do disco, un pouco onde poder tocar, onde poder facer, como está na túa cabeza esa ilusión? A ver, se fará xira de salas, eso sei que vai pasar. Despois me encantaría, pois, poder chegar a un punto no que, xa tamén por tema de poder dedicarme, ao que me gusta, poder independizarme tamén e todas esas cousas, chegar a un punto no que polo menos me permita non ter que
ter outro traballo a maiores que isto e producir música para outros artistas. Eso a nivel económico e a nivel de vital tamén, de que, joder, si solo me estou dedicando a isto, pois para min sería a hostia non ter que estar pois, todos os días 8 horas ou máis con outra cousa que, sabes, ao final te quita moitísimo tempo. É que ten que ser, lóxicamente, todo este proceso te quita tempo, te dá nerviosismo, hai que preparar moitas cousas, supoño que haberá días bons e haberá días malos, pero o feito non, con todo o que estás comentando de poder ter o estudio aí na casa dos teus avós, vivir cos teus pais, non ter que pagar os alquileres, gañar algo de cartos para poder ir vivindo, poder ir facendo as túas cousas, os teus vicios que vayas tendo tamén, as túas cousiñas. Invertir tamén, porque, quero decir, isto ao final, quero decir, para ter equipo como para gravar ben, é que é moitísima pasta. Bueno, todos plugins e a ordenador, e, bueno, é que é todo. Sí, porque claro, para empezar para empezar un proxecto inicialmente que queres gravar unha cousa na casa, vale casi como quen di non cun ordenador e un micro e xa está, con moitos Sí, matices. grado ben, por exemplo, o disco, joder, gravouse, as voces a gravamos en Planta Sónica, en Vigo, fomos gravar Pianos de Cola a Portugal, masterizouse en Alemania, rollo que sempre, sabes? Bueno, eu teño o equipo guai, pero, bueno, sempre me gustaría ter Fálame, mellor. fálame desa viaxa a Portugal, porque se non me falla a cabeza a que acabas de comentar, fuches a gravar con María Galdón. Sí, Se non me equivoco, que é grandísima. María Galdón, acá lle mando un bico se coincide que pode ver isto, senón xa lle pasarei o momento de, mira María, mandeiche un saúdo. Eh, horas producer, ni ademais, é como super guai. Ten que ser curioso, o sea, a partir hasta Portugal, creo que fuchedes a un sitio a un sitio bo, un sitio con certa importancia. Que se sinte? Porque imagino que máis alá do éxito o que poidas chegar con este disco, non? A como pode ir o proxecto agora nestes meses, pero supoño que xa esa experiencia de ir a gravar con alguén como María a Portugal, ten que ser tamén algo que diste, oye, pois xa, unha experiencia que xa levas encima, non? Sí, sí, a ver, é que tamén, joder, escoitas o... Bueno, queres que falemos da experiencia e eu falando do resultado, pero bueno, Non, non, escoitas ti o fala do que queres, xa sabes. escoitas o tema cos pianos que fixen eu antes de quedar con María e de gravalos ali en Portugal co plugin na casa e o comparas cos que gravou María en Portugal con ese piano de cola grabado con eses micros, eses previos todo, e para min non ten punto de comparación, sabes? Como, Entón, que todo fai que ao final o disco sea como algo moito máis rico, moito máis... como surgiu o, o unirte con María para isto? Como foi o proceso? Teño que decir, queda feo, ela xa sabe, da igual. Claro, con María tampouco tiña a hostia de relación, cadráramos, pois eso, no Migrasón, pouco máis. Pero bueno, no que era guai, sabía que tocaba o piano e tal. Claro, non foi a miña primeira opción. O gracioso é que todas as miñas opcións chamábanse María. Bueno, a ver, entón xa estaba por aí entón. A miña primeira opción foi a miña profe de piano, que de toda a vida, como non. Pero bueno, non lle pillaba ben, despois faleille a María de Fillas, pero tampouco lle pillaba ben polo que sea, porque igual está como liadísima. Sí, polo que sea, porque eu creo que fillas de casa tampouco teñen tantas actuacións ni tantas cousas aí, verdad? Que Despois faleille a esta María, en plan, todas Marías de repente. Pero bueno, súper, súper ben, agora teño moitísima máis relación con ela, sería probablemente a miña primeira opción. Se teño que voltar alí a gravar, pois seguro. E aparte diso, joder, no bolo deste xoves vai estar de Produ.
de Produ de Ernie, quero dicir. Joder, está guai, está guai. Vai vir Est- a facer Produs, entón, super guai agora que... Mola porque ao final ti agora comentabas o caso das fillas, comentabas o caso de María no Mirasol, non coñecer ali. É o bo tamén da industria agora mesmo, non? Aquí en Galicia, estas relacións, non? Que surgen ou estas posibilidades que surgen de unión, ou neste caso, non? Que, aínda que non fose a túa primeira opción, que salise un resultado moi bo, aparte sei que ela, como melómana que lle mola a música, sei que, bueno, xa subiu algunha historia, non? Cando estabas grabando, tocar nese piano, pois, para ela seguro que foi unha experiencia tamén brutalísima. E Buah, que suena, tío, tocar iso, ojalá. Claro que sale moi caro estar allí, pero é rollo, é que un piano bastante rarillo, en plan, no raro, en plan, sí, como raro máis de que único. non é común, claro. Un Fagioli non é tan típico como outros que podes encontrar. E ten un sonido bastante característico e non sei, suena increíble. Aparte tiña moi ben, estaba afinado da semana pasada, todo perfecto. Joder, que guai. E aparte agora, pois mira, tendo relación con ela, que mira, eso xa que te leva, non? Dicía eu a experiencia, dicías ti tamén o resultado. Que, joder, un final, coño, levas a unha persona que vai a tocar, lóxicamente, é para que sone mellor, non? Do que xa tiñas, porque senón xa o grababas ti. Que decir, non, ao final se non quixeses ter un resultado ou un empaque dunha forma, xa farías ti todo. Claro, Eh, xa non mellor, senón eso, máis rico no sentido de que non é o mismo facer todo ti que hace como cousas que igual a ti non se te ocurrirían e dices ti, pues, ou non a tocarías tan así, pois creo que enriquece moito o traballo. Sí, porque ao final, o que falamos, non? Que ahora estás ti solo, eres ti o que ten o proxecto, ainda que tes a xente de Ernie ou tes pois a xente que lle podes mandar cousas e che pode a mellor aconsellar, pero eres ti solo. E supoño que tamén axuda, non? A darlle máis riqueza ao proxecto, a darlle outro empaque o feito de introducir, pois neste caso que dicías, non? Gravar as voces noutro sitio, non solo gravar ti aí todo, introducir a alguén que toque o piano, xente que dé unha visión dende fora que axude a mellor, porque supoño, non? Que ti facer ti todo, pois chega un momento no que tamén a túa cabeza non é capaz de ver si o que estás a facer é moi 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 bo ou é moi moi malo, porque xa tes tan escoitado todo que como, vale, xa está, Claro, sí. que podo tocar se xa o escoite 50.000 veces. E te vicias moitísimo ao final. Mira, para ir encarando o final, eu creo que cando fixemos a outra conversa eu non tiña as preguntas que teño agora de comida, ou si? Se fixera, creo que non, Non, creo que creo non. que non. Porque eu agora eu son como Broncano e la revuelta ahora, como sempre digo, me voy a repetir, o sea, vou mirar ahora mismo a cámara, aínda que se me vea a min en pequeniño. Non sei que pregunta é. Broncano pregunta, eu non vou a preguntar xente, vale? Porque sempre o digo. Broncano pregunta polos cartos. Aquí estamos falando de que por suerte non ten tanto gasto, pero ten que invertir e tal. Entón, rico non creo que sexa, porque senón estaría vivindo nunca soplo en él. Entón, me parece un insulto preguntarlle por cartos. E tampouco vou preguntar por relaciones sexuales, que é outro que pregunta Broncano, por dúas razóns. Porque pode ser que eu pregunte a alguén de vos, oye, cantas veces, porque él pregunta os últimos 30 días, cantas veces tiveron sexo ou se masturbaron ou estas cousas, e eu non vou preguntar por dúas razóns. Unha, porque igual a resposta é cero, e entón é como non quero tampouco hundir a outra persona, e pode ser que a resposta sexa follei moitísimo e non me quero hundir a mí mesmo, sabes? Non quero tampouco que me veña alguén aquí e me diga, no, pois follei moitísimo, e eu direi, pois, esa enhorabuena, entón esas preguntas non as fago, porque aparte non quero, lóxicamente, copiar, pero teño outras preguntas que son preguntas culinarias, que son preguntas un pouco máis de gustos, de cosas que se poden comer ou facer, que, bueno, dan un estudio psicolóxico de como sodes, porque está basada en estudios. Eu contratei a varias universidades
pero universidades, pero a Universidade de Ponteceso, a Universidade a Universidade dun barrio de Vigo, que é unha universidade de ali, pero que nadie o sabe, pero eu contatei estes estudios. Entón, vouche facer as preguntas. E van a depender, pues, van a decir un pouco como ti pode ser. Poñámonos cara a noite, vale? Estamos grabando isto pola mañán, pero poñámonos cara a noite. Ti tes, despois dun día de estar grabando no estudio, estás aí facendo cousas, estás producindo con alguén, tes fame, tes ganas de cenar, e tes dúas opcións. Ou cenas uns cereais con leite que podas ter pola casa, ou tes que ir camiñando baixo unha chuvia torrencial 30 minutos para ir coller a comida, 30 minutos para volver e comelo na casa, dun sitio de mala muerte, que a comida que vas a comer ali é de dudosa calidad. Que collerías? Que escollerías como... Los cereales, los cereales. Sen dubidar. Sí, sí, por pereza, chuva y todo. Vale. Outra noite tamén, ou un día de grabación, estás aí grabando, estás pasando o día, cenas unhas pizzas. Vale? Cenas unhas pizzas, pizza a tu gusto, aquí elección como queiras, con piñas en piña, me dame completamente igual. E sobran cachiños, sobran uns cachos de pizza. E bueno, ti, pois, con quen estás grabando, ou decides pois, salir de festa por aí e tal, e volves ás altas horas da noite. Ou primeiras horas da mañán, porque a veces as noites son moito longas e un xa volve que a primeiras luces do día. Sobrou pizza do día anterior. Contemplas esa pizza como comida de chegar a esas altas horas porque chegas con fame? Contemplas comela? Esa é a primeira pregunta. Sí, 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 sí. E como a comerías? Fría ou a quentarías? A quentaría, pero unhas voltas no microondas e despois no en plan, tostador, obviamente no de tal, sino de este que o pos así encima, sabes? Hostia, vale. Para que quede crujiente a masa, por si no. Claro, é que iba a che dicir, porque o de que entraron no microondas Eu escoitei o do vaso de agua, pero non funciona. me cunde máis o de despois pasala por... Digo eu que eu proveino ou fixen algo mal, que tamén tería narices non ser capaz de poñer un vaso ca pizza que salga, eu fixeno e a mí saliu fatal. Vale, bueno, un pouco psicópata aquí, co feito do microondas, pero bueno, arranxas despois ca tostadora, Sí. está ben. Tortilla de patacas. Con cebola, sin cebola. Me da igual, en plan, me cunde variar. O que E dime. estilo Betanzos, así máis crudita, máis navegando a pataca no ovo, ou máis mazacote ou un punto intermedio, como sería a tua... Mazacote o punto intermedio. A ver, a mí un problema con isto que me pasa con moitas comidas é rollo, probablemente me guste máis estilo Betanzos, pero como que me dá tanta cosa, como me dá como Que este aí crudita, que... un punto de asquete. Entón como que non puedo. E me pasa con outras comidas que eu sei que as comería e estarían riquísimas, tipo orella de cerdo, non sei que, non o como, pero rollo, Riquísimo. non o como porque me dá, non puedo, A ver, sabes? É como, cando a non comes, puedo sí, notas, realmente notas o cartílago, notas aí ese punto blandengue, non. pues está buenísimo, teño que dicirlo. No, y seguro está buenísimo, pero como que no puedo. Entonces creo que me pasa eso un poco también con la tortilla, de joder, o huevo así tan crudo como que me da cosa. Por eso quero máis feita. Que eso, pero igual me gusta máis de outra maneira, pero como que ese rechazo que me dá xa me fai como que prefira a que está feita. Vale, comes churrasco? Sí. Vale, entón, ti como lle chamas a cando a xente colla a costilla e a mete no forno? Tires dos que lle chama churrasco a eso ou pareceche un insulto á cultura galega chamarlle churrasco a eso? En plan, mientras te lo expliquen, ¿sabes? No me cunde de repente ir a un sitio y que me digan que hay churrasco, pedir un churrasco, y te den uno que te lo metieron al horno, ¿sabes? Explícamelo. Claro, que dime, que carne ao forno, Explicar, costilla ao pero é forno... o forno. Non, Si o explicas,
todo ben, porque, o sea, podo prevenir se teño moitas ganas e me la suda, pois veña, pero se non, Vale, pois dito isto, escoitadas as túas respostas, podemos dicir que tes un 10% de psicópata porque o feito do microondas a mí me parece a maior mostra de psicopatía da xente, pero no, tío, pero no, porque microondas, pero despois tostadora, xa, entonces pero por eso un 10%, senón era un moito máis. A vale. tostadora baixou o porcentaje, pero o feito de que o microondas o Porque comela fría, comela fría é de persona normal. Pero vale. non o digo eu, o digo os estudios das Lo dice la universidades. ciencia, claro, Claro, la porque eu non Universidad de estou Pan inventando nada. Eu foron estudios e saliu. O sea, é así, vale. non é cousa miña. Fálteme Dios ser eu quen diga que está unha cousa mellor que outra. Eu contratei uns estudios, paguei os meus cartos, Haberá que chamar á Universidade de Ponteceso. e a ver que, pues, sí, a ver o que fixeron. Eu aí xa non me meto. Mira, placer culpable de canción que escoites que esta seguramente xa van facer noutro sitio que seguramente, bueno, da igual, non vou facer un spoiler de cousas que van a pasarte, que sei que te van a pasar, pero que eu tamén a fago, xa o fago de antes, pero ahora máis unha canción que digas ti, joder, estou escoitando isto e é como, non quero que a xente o sepa, pero disfruto moitísimo. Eh, tería que darlle unha unha visual como a unha lista que teño en Spotify. A ver, é que claro, como que a xente, eh, creo non creo niso, é dicir, non me avergüenzo de nada. Podería dicirte Aitana, de repente, e a xente vería como: "Oh, sí, pero que estou super orgulloso de que me guste Aitana", sabes? A ver, é que ten, Non ten está temazos. sí. Ten temazos. Yo te esperaré de Cali el Dante igual, por ejemplo. Puede valer. Sí, non, non, pero mira, o que dices está ben porque, por exemplo, no caso de Aitana, eu teño que dicir que eu despois de ver a Non son do camiño, que a vi moi atrás, que eu non me quise meter ali no medio, que aquelo, creo que eu iba a desentonar moito se me poño no foso de Aitana, polo que sea, iba a desentonar eu bastante, pero me pareceu un directo moi curioso. Vale, non tes así ninguna cousa que te avergonce, Digo, Laura Pausini, pero que tampouco me parece, en plan, me parece un unha artistazo. diosa Pausini, que, Vale, bueno, entón, entendo que a xente o pode como catalogar como placer culpable. que recomendarías? Que artistas de que estés escoitando agora nos dirías xente, escoitade isto que é unha maravilla, ainda que sexan coñecidos, pero que te estés agora mesmo en bucle, que é o que estás escoitando máis agora? Eh, ahora vicime bastante, como estes que fixeron un Tiny Desk moi famoso de os Catriel e Poco Sí. Amoroso, me cunde bastante. Que me quedei sin entradas para Porto, que como que solo quedaban en Porto, quise comprarlas y no, y nada, no se puede. Si no, que estou dando ya aí unha lista. A mí sempre me cunde os grupos de metal sinfónico, en plan Épica e Nightwish, que para a xente que non coñece ese estilo de música, pois os invito a que escoiten eso, Épica ou Nightwish, que son míticos. Un estilo de música que como que non se coñece moito por aquí, ou como que aparte como que a xente o rechaza moito, porque nin a xente do metal a veces como que lle cunde, a xente fora do metal pois é metal, entonces tampouco lle cunde. E para min é un dos meus estilos favoritos, entonces pois Como sempre, van a estar, bueno, vamos a, estou facendo, o que pasa é que todavía non é pública unha lista con todas as recomendacións que estades facendo nesta cuarta tempada, con todos os grupos e artistas que estás nomeando, estou collendo cancións al azar de moitas veces, pero estou poñendo aí un pouco unha lista que compartirei nestas semanas para que, bueno, como ese radar feito polos artistas que pasáis por aquí, un pouco por que vai ser un batiburrillo porque lóxicamente cada un sodes do voso pai e da vosa nai, pero pode estar guapa esa lista porque sempre se descubren cousas. Tamén van a estar lóxicamente na descripción
as túas redes, porque así a xente pode estar atento dos próximos lanzamentos, dos próximos concertos cando anuncies gira, de cando salga o disco, videoclip, entrevistas que vayas facendo por aí, todo cousiñas para coñecer o proxecto. Queda, por suposto, xa marcado que vamos a facer outra conversa co disco. Me apetece facerla, xa te comentara a ti, facer unha cos que xa repetides, non? Porque ao final nesta temporada estades vindo ou vades a pasar xente que estades dando os primeiros pasos cos vosos proxectos e van vir o disco aí. Me apetece facer unha segunda, bueno, me apetece facer agora varias conversas máis adiante, unha conversa que contigo xa queda claro a temática, porque quero facer tamén conversas que non sexan de música ou non tanto de música propia, senón facer unha conversa con hobbies, con esas cousas máis, eses puntos frikis que podemos ter cada un, que no teu caso vai La ser... comida, esto y tal. Sí, vai ser, coller, pois, por exemplo, mitad de Eurovisión, falar de Eurovisión, e falar de cousas que te poidan molar ou así, un pouco máis, centrarnos na parte máis personal, non? Que ao final cos que xa podo ter relación por facer varias conversas é moito máis fácil meterse a mellor en esas cousiñas. E depois tamén me apetece facer conversas analizando os discos ou falando das cancións, un pouco, pois poñendo un pouquiño do tema e tal. E un pouco por aí, así que a xente está atento tamén, porque se virán cositas tamén aquí na canle contigo. Xa por poñer tamén ao final un pouco, estamos falando un pouco de Monte da Pena, falamos un pouco por riba de Lontre este ano que tiveches, ese concerto no Migrasón. A túa faceta como produtor, que cousiñas nos podes contar un pouquiño do que se pode vir aí, con quen traballaches, se se pode contar algo ou que, Pues, que se por vai a ver? ejemplo, ahora vai salir o disco de Lau, L-A-W, bueno, Low, creo que es. Sempre Bueno, a ver, eu a vin outro día por primeira vez en persona aquí na Coruña, que non sabía que iba a estar, e de repente foi como, hostia, mira quen está aquí, que estaba co mozo. Sempre me preocupa dicir o seu nome, porque como non sei como se di correctamente, como joder. yo digo Lau, a pesar de, a ver, porque también como que me decía como que para los amigos suele ser rollo Lau, pero de L-A-U, porque todavía he hecho más Lau. Ahora pues Lo, creo que es, o Low o algo Eu así. creo que non, pero bueno, da igual. O sea, LAW que... Sabemos de quién falamos. Vale, pues vai sacar un disco, bueno, un EP de 4 temas, dous deses temas os producín eu. Acaba de salir tamén fai uns días, bueno, semanas cando se publique isto, bueno, semana e pico. Un tema dunhas chicas que se chaman Suevia, bueno, un tema, un disco. Que bueno, igual probablemente si quieres facer entrevistas se anoten a tope. Pois, Suevia, Libres o EP se chama. deixame apuntar por aquí, porque así xa lles escribo despois. É rock. Así xa lles escribo despois, porque Escribir. me sona Teñen, moitísimo, pero... teñen, teñen un tema en galego e os outros tres son en castelán. Pois lles escribo aí, porque xa sabes, aquí sabes a xente que eu aquí non nos pechamos a estilos, non nos pechamos a lingua, non é necesario cantar en galego. Se aprecia moito que cando cantades en galego, a xente canta en galego, mola moitísimo, pero a min o que me importa é que sexan proxectos feitos con ilusión e que a xente os faga porque quere. O sea, que eu me anoto o seu nome e lles escribo que pode estar moi ben. Aparte, neste ano estou tentando traer moito máis bandas novas, xente, quero repetir con xente como a ti. Bueno, neste caso é un proxecto novo, non ou estivemos falando do teu proxecto, pero quero abrir moito máis a bandas novas que non pasaron, e bandas incluso fora de Galicia que están pasando algunhas por aquí. O sea, que me anoto o seu nome, e que a xente escoite tamén aí esas cancionciñas, que lles dé aí bola. E máis o videoclip de Lume, o gravei eu tamén. O sea, a produción é tamén co Sí, videoclip. bueno,
Sí, tampouco é como a miña cousa principal os demás videoclips, pero bueno, tamén tamén fago, sí. Bueno, pero está ben, joder, non? Tamén que toques moitos paus porque tamén o feito de ti interesarte por tema videoclip tamén te axuda a autoproxecto, tamén te axuda Sí, a poder ter máis idea do que queres, non? Porque ao final, xa por poñer o peche, falamos tamén un pouco desto, non? Deste hecho por comezo da conversa, encontrar un pouco a túa identidade, un pouco como se foi xerando un monte da pena, como se foi dando forma, e ao final supoño non que o feito de que ti produzcas para máis xente, que poidas gravar algún videoclip de xente, que estés un pouco tocando varios paus, tamén axuda a que poidas ter un pouco máis claro que o que queres, non? Dicir, pois, joder, porque a mí me poñes agora a pensar nun videoclip e eu non teño nin puta idea de audiovisuales. E eu se teño que gravar un videoclip cun par de colegas, eu non sei como plantexar nada. Entón supoño que tamén axuda un pouco a ter máis claro o que queres que che fagan ou o que queres facer ti. Ten que ser mellor, non? Tamén ese punto de controlar. mm, Pois, tío, animar a xente que escoite Voltei a ir na merda, que ese primeiro single debut con ese videoclip que xa está publicado, que escoite ese novo single que vai sair en días. Non vamos a dicir exactamente o día agora, por se acaso se publica isto antes de que o teñes confirmado. no, a Eh, ver, sí, en principio 28. Pois estamos aí atentos ao 28 para escoitalo e disfrutalo, atentos a esas novas cancións que vayan saindo, atentos a cando salga o disco. Segurísimo que o concerto de Vigo foi maravilloso, foi unha experiencia brutal. Eu non vou poder ir, por desgracia, me perdo de feito hoxe día 12, me perdo o concerto que se fixo aquí na Coruña en apoio a Valencia, que non podo ir, que tamén tremendo combo o que hai ali. Me perdo o xoves tamén por tema laboral, non podo ir a Vigo, así que xente, se non queres ser tan desgraciados como a min, atentos ás súas redes, porque cando publiquen novos concertos, temos que cando se publiquen as datas, máis adiante cando sexa, temos que guardar sí ou sí para ir a ver a Monte da Pena en directo, e xa sabes que este é a túa casa, que o que poida axudar, o que se poida facer humildemente dende aquí, tes esta canle para ti. Gracias. E a xente, pois, oye, animalos a que sigan tamén a miña canle, se hai alguén que ven por ti, que se vienen entrevistas moi guapas, entrevistas que están publicadas moi guapas, se vienen un par de artistas que me fai moita ilusión tamén ter por aquí. Vou dicir porque non sei se vai salir antes ou despois, pero bueno, da igual. Hai unha conversa con Catuxa Salón que vai ser curioso porque igual sale antes que a túa e a vou gravar despois da túa, o sea, é unha cousa curiosa, pero vai a estar por aquí o estivo xa Catuxa Salón, bandas como de Toledo, de Madrid, como Mayo, como Brava. Vaise publicar tamén bueno, espérate, que eu creo que hai que, o sea, nos vamos a despedir, pero esta conversa vai a ter unha sorpresa final que non comentamos nada e creo que é necesario comentala, é necesario dicilo porque vas a ser publica nesta semana que estamos grabando isto, vais a publicar unha canción dun rapaz de Belén de Palma que estivo aquí na miña casa e grabou. Pido perdón pola calidade a todo o mundo porque está grabado pois, cos medios cutriños que teño aquí, pero bueno, é piano, é voz e guitarra e bueno, ainda quedou bastante decente, bastante correcto, pero agora, cando agora nos despidamos da conversa, fagamos adiós, non vai a ir a pantalla en negro porque que vai a pasar agora? Pois unha actuación, piano, voz, cortiña de eso, voltei caer na merda en principio, porque eso, vou probar a gravar voltei caer na merda e rutinas en fin a ver que queda mejor. Creo que vai ir voltei caer na merda, pero bueno, si no igual rutina. Así que xente, atentos aquí a este final de conversa porque hoxe volta a ser unha conversa musical e especial e me mola e teño que darte tamén as gracias por esa xenerosidade de querer facelo porque ao final non tedes por qué, ti queres e o vas facer e darche as gracias por eso.
E a despedida, antes de escoitar esa canción, deste cambio que vamos a ter de escenario, deste cambio agora para despedir musicalmente esta conversa, a despedida, antes desa despedida musical, é cousa túa, non sei se queres dicir algo máis do que xa dixeches. Eu creo que está bastante dito todo, que, bueno, que gracias a toda a xente que me está apoyando, gracias a Ernie Records, por cierto, Josiño, Rocío, Celia, Guada, María. E iso. Pois gracias a todos, xente. Escoitade, non vos Gracias a marchedes, ti. non, a mí non me des as gracias que eu son un desgraciado. Non vos marchedes, xente, porque agora, pantallita, vai haber unha transición moi guapa e vamos a disfrutar de Monte da Pena cantando en directo, que eso non hai mellor despedida que esa. Creo que entrei na rutina sen fin. A mesma historia outro día sen ti. Aceito o cuarto listo para sair. Creo que entrei na rutina sen fin. Creo que son moitos anos os que levo aquí deitado esperando que o tempo pase. Creo que son moitos anos os que levo aquí sentado esperando que o choi acabe. Nas aguas de café aguado late con final amargo ainda que leve moito edulcorante. E no que vou camiñando o sabor se fai moi raro non bicarte. Creo que entrei na rutina sen fin. A mesma historia outro día sen ti. Creo que entrei na rutina sen fin. A mesma historia outro día sen ti. Aceito o cuarto listo para sair. Creo que entrei na rutina sen fin. Na rutina sen fin, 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 na rutina sen fin. Ala,